Analizar en profundidade o uso da auga, para que, en que e como necesitamos e utilizamos a auga, como afecta o noso consumo ao medio ambiente e que debemos facer para usar racionalmente a auga. Desenvolveron campañas de aforro de auga nos seus fogares e no resto dos fogares do seu concello, e idearon un mecanismo para recoller auga de cholga que despois usaron para darle de beber aos animais. Bueno, fixeron varias actuacións, pero creo que mellor que sexan eles que nos conten, vale? Como foi o desenvolvemento do seu proxecto. Entón, o seu proxecto chamase unha botiña cómoda. Un forte aplauso para o CPR. Hola, bons días. Son Paula Canal e son alumna de quinto de primaria do Colexio Miraflores de Ourense, que está situado no concello de Pereira da Rial, a escasos 10 minutos da cidade de Ourense. Antes de nada, gustaríamos darvos as grazas polo convite a participar no proxecto e no congreso. Este que vedes aquí é Gratuito Pinchidos de Antón, a nosa mascota de proxectos medioambientais. O nome escolleronlle os nenos pequenos nun concurso. Estes rapaces que saen na foto son os meus compañeros de quinto e sexto de primaria do noso colexio. Somos os Petipouchas, o nome do noso bloque de clase. Nos colgamos todo o que facemos no noso proxecto e no resto de clases. Tamén participaron o resto de alumnos do colexio facendo actividades axeitadas nas súas quedadas. O noso proxecto desenvolvemos principalmente dende un taller que temos os xoves pola mañá de 9 a 10 sobre vida saudável, Miguel, e xira en torno a nosa obra, inda que este ano estivo centrado no tema da auga, aforro e economización dele. Deixo os meus compañeros que vos explicarán parte por parte o noso proxecto. Bos días, eu son Clara Sobrinho, que tamén son alumna de quinto de primaria. E vou vos explicar un pouco o que fixemos no noso proxecto. Primeiro de nada, este ano continuamos con a recollida selectiva de lixo no noso colexio, facendo tamén compost. Este ano xa máis profesional, xa que a Deputación de Ourense e o Vivero Todo Verde viñeron a traballar sobre compost e nos donaron un composteiro para usar. A calidade da nosa terra se vai mellorar cada ano, pero ela precisa algo máis de tempo para estar en estado óptimo. Este ano foi algo complicado na estación de inverno facer as actividades propostas, debido ao gran gasto de climatoloxía, como ben saben os nosos compañeiros do Villa Lagoa de Antera de Xil. Como podedes ver no seguinte cadro, están as actividades programadas para este curso. As que vedes de cor verde son as que xa se levaron a cabo, as de cor laranxas que están en proceso e as de cor vermellas que ainda están por facer. Sen máis, deixo vos que o meu compañeiro de sexto parte. Hola, coas. Eu son Pablo Vázquez, alumno de sexto de primaria. E contaremos o que fixemos no noso colexio para aforrar enerxía eléctrica, tanto no noso colexio como nas nosas casas. Para aforrar auga, puxemos filas metidas do baño, reducindo así o tempo de pulsación de 8 a 3 segundos que bota auga ao grifo, reducindo así considerablemente relacionado con electricidade. Elaboramos un letreiros con nosa mascota na Gratuito Pinchidos de Antón para non malgastar electricidade cando non se necesita. Hola, eu chamo Lucas Solana. E vamos presentar o que fixeron no meu encontro de primaria. Eles realizaron unhas casitas niño nas que colocaron no entorno natural o nas fotos dos seus fogares, e tamén colocamos algún na nosa horta. Desenvolveron na área de ciencias. Primeiro fixeron o diseño, despois
Puxeron un pau para que se pousen. Despois fixeron de un buraco para que se meta e un barco para que finalmente as decoraron. Como podes ver na foto, xa están colgados e ainda esperamos a que se metan vir algún paso menos. Bos días, chamo a Juan Mirín e vou vos... Bos días, chamo a Juan Mirín e son alumno de quinto de primaria do Colexio Miraflores. O tema do que vos vou falar consta de dúas partes diferenciadas. A primeira sería as relacionadas co tema do que facemos para forrar luz e o segundo, que facemos para ter o consumo responsable de auga. O tema da luz vamos a cabo dos traballos neste proxecto. A instalación dunha bicicleta para xerar electricidade e dunha placa solar para a autodepuradora do estanque. Todo surgiu con a necesidade dunha carencia de luz na nosa galiñeira. O mecanismo de bicicleta máis sencillo. Mentre un pedaleo fai xerar a dinamo que xera electricidade e iluminase un parabrisas instalado no terzo galiñeiro. A placa solar, xa que este ano fixemos un estanque de macrófitas para axudar na depuración da auga, instalamos un pequeno motorciño que funciona con electricidade. Co tema da auga, dividímoslo en dous. Recollida de auga de choiva, a instalación dun pino na carota horta para usar no rego e reducir así o consumo de auga de fora. E dun canalón para recoller auga de choiva, que caía dun dispositivo instalado en interior da galiñeira, que serve para dar de beber os animais ou para regar o invernadeiro. A outra medida levada a cabo foi a instalación do rego por goteo, para reducir así o consumo de auga e que na temporada estival a nosa horta non se seque se derrame todo o cultivado. Hola, bons días. Chamo-me María Ansia e son alumna de quinto de primaria. Eu vou vos falar da parte principal do noso proxecto, o estanque. O estanque naceu como idea de facer un mini ecosistema na nosa horta. Os pasos que seguimos foron os seguintes. Primeiro, no taller da Vida Saudade, dividímonos en grupos e buscamos información. Logo, reunimos toda a información e fixemos uns esquemas claros, onde puña como tiñamos que facer, que materiais precisábamos, que condicións tería e que cuidados tería de ter despois do funcionamento. E aquí tedes un vídeo de nós enchendo o estanque. Xa veredes que emocionante. Este é o resultado do hoxe en día. No estanque tamén temos plantas de espadaña e un peixe que doou unha familia do colexio chamado Milmil, en taiwanese moi brillante. Agora deixemos con meu compañeiro Roberto. Hola, eu son Roberto Pasco e vamos explicar que fixemos para o cuidado do medio ambiente. Como hoxe en día TIC son o camiño da innovación, decidimos preparar uns cartéis explicativos para a nosa horta que con un código QR o vídeo que relaciona a página deste club na Wikipedia. Outras medidas levadas a cabo dentro do taller de Vida Saudade foron unha serie de cursos documentais que xiran en torno ao medio ambiente para a súa difusión nas redes sociais de internet. Tamén colgamos no noso blog de aula Pequepoucha, no Facebook e no Twitter do colexio todo relacionado con proxectos medioambientais. Como experiencia piloto, este ano decidimos preparar un par deles sobre a nosa horta, porque pretendemos que sea un recinto sostible e autosuficiente, que defenda o xusto do exterior tanto a recursos económicos como humanos. Como pequena mostra, un botón imos por un vídeo que falará dun proxecto que levamos a cabo sobre plantas aromáticas e medicinais, sobre o galiñeiro, horta, etc. Desexámonos que sexa do vos agrado. A continuación vamos a
as cebolas, leitugas, tomates e sementos. Este usámoslo para sementar as plantas que plantamos na nosa horta. Este é o noso territorio. Como podedes ver, aquí están os comedeiros, bebedeiros e comelón. Estes son os nosos comosteiros, estes nós o reservamos para o proceso de nutrición e este doouno a ocupación rural. Este é o hospital que fixemos para o proxecto inicial. Aquí temos un proxecto que fixamos este ano para dar luz ao marinero. Aquí plantamos trigo, Leitugas, fresas, cebolas, pimientos. Paramos ali un bidón para recoller a huerta, para utilizar no rego neste sistema de rego por goteo para utilizar o fresco. Este é a distribución de deporte primario. Este é o 24 de plantas aromáticas e medicinais que fixemos en anos de sexto en clase de sales. Aquí temos algúns como a menta, a camomila, o perexil, a salvia. Moitas grazas e vemos nos próximos capítulos. Cada curso aumentaremos a temática dos documentais falando de problemáticas medioambientais máis gerais. Ola, eu son Saín Braiobre e toco me falar da saída de campo que fixemos ata Cachanunha, un encoro que se traba nas inmediacións do novo colexio. Na saída de campo que fixemos ata Cachanunha, fixemos dúas claves de actividades. A primeira, recollida de liso e mantenimento do entorno, e a segunda, análise de agua e consellos medioambientales. É que unha del colexio que é farmacéutica foi nos dar unha charla sobre análise de aguas e consellos sobre cuidado dos ríos, amigos agudos do campo e como se limita a agua. Creo que es un compañero Cristo. Eu son Sistema Sana, gustaría nos que miraras este pequeno vídeo.
alguén te quere facer unha pregunta sobre como foi o desenvolvemento das súas actividades, como alguna pregunta para eles? Vale, pues entonces le damos un forte aplauso non somente a eles, sino tamén aos outros rapaces.